A nosa visión do que entendemos por este acordo do territorio. Está claro que a un esforzo que estamos facendo hai unha certa incomprensión, cando non deslealtade do Partido Popular, que vivimos no tramo final do traballo conxunto na primeira parte deste acordo, e vamos a tratar de que quede claro, claro, claro o que percibimos nós como as posibilidades dun acordo polo ter fundamentales as directrices de ordenación, o plan de ordenación do litoral e, ao mesmo tempo, o que son a nova Lei do Suelo de Galicia. Para que non se faga xogos verbales, vamos a levar documentados tanto a estrategia do que sería o acordo como as líneas roxas que non se poderá pasar nunca para os socialistas galegos. Nos queremos comprometernos con Galicia para sacar adiante un acordo polo territorio, pero non a costa de levarnos por diante a ordenación do territorio de Galicia. Nos necesitamos que dentro dun gran acordo polo territorio a Axencia de Legalidade Urbanística sexa o árbitro. E o árbitro non pode ser de ningún equipo. O árbitro ten que ser un árbitro neutral. Por iso, que vai a ser clave, e faremos propostas moi concretas de fórmulas de consenso para que a Axencia de Legalidade sexa un elemento de neutralidade e, sobre todo, o elemento que ten que velar porque todas aquelas dúbidas ou irregularidades se analicen con objetividade e nunca con criterios partidarios nin con criterios absolutamente de parte. Veis porque hai unha auténtica ebullición na sanidade pública de Galicia. Aí quedou comprobado na movilización que se celebrou en Vigo, donde non só a altísima participación ciudadana demostra que hai un rechazo frontal ás políticas sanitarias do goberno galego, sino que estamos traballando, estamos percibindo que hai vontade de manifestar o rechazo en prácticamente toda Galicia. De aí que os responsables de políticas sanitarias no Partido Socialista de Galicia van levar adiante todo o que é pois, unha estrategia de traballo de defender a ultranza o modelo de sanidade pública e de evidenciar como de maneira bastante inaparente, me refiero en términos de comunicación, pero tremendamente eficaces en bloqueo de sistema, están desmontando a sanidade pública. Así como tamén na frustración que está tendo unha parte importantísima dos dependientes de Galicia. Esa media verdad que conta permanentemente o goberno galego, o que está ocultando é que somos a comunidade autónoma con maior retraso no pago e na incorporación de dependientes o modelo de prestacións sociales. Está claro que levamos un retraso que multiplica en moitos casos, por 4 e por 5 as cifras que están tendo outras comunidades autónomas. O partido vai empezar unha campaña, tamén dentro de as nosas posibilidades, para pedir unha cousa que parece mentira que haya que estarla pedindo a estas alturas do modelo democrático, non que unhos medios de comunicación públicos que informen cunha mínima neutralidade. É un escándalo. O da Televisión de Galicia e o da Radio Galega xa está alcanzando cotas que é absolutamente escandalosas. E nos vamos a poñer en marcha, desde recurrir ao Valedor do Pobo, iniciativas parlamentarias, iniciativas cos propios traballadores, pedíndolle que alguén ten que parar isto. Que o cambio de rumbo do goberno galego na estrategia de caixas en Galicia. Creo que é evidente que o remate pre-vacacional foi un remate donde todo o que antes estaba ben, de repente estaba mal. E todo o que antes estaba mal, de repente estaba ben. É sorprendente ver como a conselleira e o propio presidente do goberno pasaron de pedir un informe para demostrar que xa tiña que estar cesado a principio de marzo o presidente de Caixa Nova, e agora resulta que o presidente de Caixa Nova é unha peza clave nas negociacións co presidente do goberno galego e que a Consellería de Facenda e que as outras caixas. Resulta que había un bloqueo de Madrid que impedía que se falara da fusión, había un bloqueo do socialismo galego que impedía que se falaba da fusión,
había unha confabulación do Tribunal Constitucional, do Consello de Estado, para que non se falara da fusión, e resulta que, sin que haya variado nada deso, se van a sentar, a partir de mañá, a falar de fusión. Nos vemos con agrado este novo escenario, creemos que Galicia perdeu 5 meses por unha política errática e equivocada do goberno galego, creo que estamos no camiño que sempre pedimos, que se senten as caixas, que falen, que busquen fórmulas e que se desas fórmulas se derivan en un equilibrio social para este país e, sobre todo, en unha caixa solvente que resolva os problemas económicos dos aforradores, das pequenas empresas e de Galicia, eso é por o que sempre traballamos. A actual dirección do Partido Popular non tiña que esperar a que salga o caso Gürtel, non? Eu creo que o que leva salido, xa a actual dirección, o presidente do Partido Popular de Galicia, dixo, tería que haber explicado cantidad de cousas, non? Que sigue sin explicar e aquí non pasa nada, non? Vamos a ver o que sale no futuro.